Bo día, un saúdo para todos aqueles que nos estades escoitando dende a Radio Filispín. E hoxe estamos con Lucía Veciño, técnica da Fundación Galiza Sempre, tamén participa en Vía Galega e precisamente vamos a falar deste Mulleres na construción da nación galega. Bo día e grazas por estar aquí. Boa tarde, Dani. E preguntaríache xa directamente por que a necesidade desta publicación e como se fraguou un pouco, como saliu adiante. Pois este caderniño de Mulleres na construción da nación galega nace un pouco da necesidade de contarmos nós a nosa propia historia. Temos unha historia de Galiza que moitas veces pois, está manipulada, está feita pois, para beneficio doutros, ocultada, e o que tiñamos claro en Vía Galega tamén como pois, nacionalistas é que se nós non contamos a nosa propia historia, outros acabarán facendo por nós. Eso por unha parte, e despois, evidentemente, porque Vía Galega, como plataforma en defensa dos dereitos nacionais de Galiza, é unha plataforma feminista. As entidades que forman Vía Galega pois defínense nese marco, e para nós pois, o feminismo non é ningún apéndice, forma parte do noso ADN, e intentamos pois incluir esa perspectiva de xénero en toda a actividade e produción que facemos. Entón, pois, a idea deste caderno pois, xurdía pois, en poder darlle difusión, non? É dicir, as mulleres que xogaron un papel protagónico, que tiveron pois, un papel relevante na historia de Galiza, pero circunscribíndonos a determinadas efemérides ou cuestións. É dicir, a publicación é moi modesta, son menos de 70 páxinas, entón eu aquí recalco sempre de modesta, non? Para poñer a tirita antes da ferida, para pedir desculpas polas posibles omisións que pode haber. Como comentaba, pois resumir a historia de Galiza con perspectiva de xénero nunha publicación tan pequeniña é complicado. Pero sí que queríamos pois facer así un pouco unha panorámica pois de algúns momentos históricos que foron marcados pois por ese rol que tiveron as mulleres. Despois quedan atrás tantísimas cousas, pero que ten así unha serie de capítulos que son moi interesantes. De feito, por unha parte, unha boa nova ver que quedan moitas outras mulleres fora deste caderno, porque a historia da Galiza ten moitos nomes propios, ten moitas loitas feministas ás súas costas, e non sei como foi tamén ese proceso de que elixir e que quedar fora tamén, porque, como dis, ten que ser complicado. Foi complicado, e despois tamén me gustaríame poñer algo en relevancia, non? Que é o formato do caderno ten un formato coral, está feito por 7 mulleres que, pois que teñen determinados estudos ou ámbitos nos que se sinten máis cómoda escribindo. O estilo de cada artigo é moi distinto, porque hai mulleres, pois que veñen do ámbito académico, outras que teñen un estilo, pois a mellor máis militante, porque ven desa liña máis activista, pero intentamos tocar un pouquiño todas as patas que poderían pois construir esa historia das mulleres en Galiza. Aínda así quedan moitos, como comentaba, non? Aí hai historias tremendamente interesantes, como pode ser pois as historias das mulleres do mosteiro de Albeos, que agora, pois que Quico Cadaval está levando ao teatro con esa obra das Desterradas, a raíz desa obra que escribiu Carme Vidal, e tantas mulleres da historia medieval de Galiza, que agora empezanse a recuperar pois con traballos precisamente de Francisco Rodríguez, a través da Asociación Cultural O Galo. Quedaron atrás pois as Encrobas, Xove, Baldaio, que aí de alguna maneira pois quixémolo tamén recoller na capa do libro, con ese deseño que fixo aí o compañeiro Bruno López, no que incluiu pois a Oliva Pose, tan ben retratada naquel 77. E despois pois intentamos, como comentaba, pois intentar recoller pois o papel das labregas, o papel das mulleres nas irmandades da fala, pois o papel das obreiras, tamén ámbitos así máis ligados pois á guerrilla antifranquista, máis vinculados agora na
actualidade pois, cas loitas polas liberdades sexuais. O caderno de feito empeza cun artigo moi interesante de Pilar García Negro precisamente sobre as mulleres nas Irmandades da Fala, e é moi interesante velo coa perspectiva de hoxendía, sobre todo pois, unha muller que estea organizada, que comparta militancia nunha organización ou nun partido pois, mixto, no que poida haber como xa naquel momento, fai máis de 100 anos, as mulleres buscaban pois, organizacións internas estruturas internas dentro das propias organizacións políticas para elas poder falar pois de determinadas cuestións que lles afectaban directamente sen entrar en confrontación cos compañeiros de militancia, pero que sí que vían necesario ese espazo. Entón, pois secretarías de mulleres, comisións de mulleres, asambleas de mulleres, é dicir, ese formato xa existía nas Irmandades da Fala. E ademais, por outra parte, ese artigo en concreto é interesante para tamén ver de onde ven, é dicir, pois ese discurso feminista ou, bueno, naquela altura, ao mellor, pois é un pouco exagerado falar de feminismo como tal, pero sí como pois, igualdade, non? O xa a defensa da igualdade. E isto é moi interesante facer fincapé nel precisamente cando moita xente hoxendía, non, para atacar precisamente o nacionalismo, non, ou a unha esquerda real que defende pois un feminismo que non é o liberal, pois che din, claro, é que agora todo o mundo se suma pois ao carro da igualdade porque isto está de moda o tema do feminismo, non? Tu podes dicir, non, mira, isto xa existía nas Irmandades da Fala, de que me viu o Partido Galeguista e incluso pois xa aquel proto-nacionalismo. A semana pasada tiñades a César Caramés e ele facía precisamente referencia a como a loita pola igualdade xa estaba na propia documentación daquela época, producida por eles, cando hai artigos feitos por Antolín Faraldo que defendían iso mesmo, é dicir, como a igualdade xa no discurso do nacionalismo foi pois, un vector naquela altura e é do que hoxe en día pois, o nacionalismo bebe. De feito, vemos como a loita de moitas compañeiras está presente, impregna a loita do propio nacionalismo galego. Non sei se este silencio, se podemos falar de silencio a hora do estudo de todas estas loitas, é algo que afecta en maior medida a Galiza ou algo propio tamén que estamos vendo neste occidente no que durante moito tempo a loita de tantas compañeiras foi silenciada ou polo menos opacada primando sempre o home neste tipo de loitas. A ver, o que está claro é que a historia, o estudo da historia é andocéntrico per se, non? Pero sí que é certo que na historia contemporánea e na historia de xénero se estiveron facendo avances nos últimos anos. O que pasa é que eses avances eu non os vexo, eu persoalmente non os vexo na historiografía agraria galega, en concreto. Aí tense traballado moito sobre o agrarismo, tense traballado moito pois na evolución da mecanización do agro, pero non nos axentes sociais. E dentro deses axentes sociais as mulleres tiveron un papel fundamental. Entón, son estudos moi centrados pois, nesa mecanización, pero non en quen, de alguna maneira, os tivo que executar. E despois hai unha cuestión clarísima na parte esta de historia contemporánea que aí realmente xa tes fontes as que consultar. É distinto pois na Idade Media, na época moderna, non? Na época contemporánea, bueno, aí empeza a haber xornais. Pois é moi difícil negar o que pasou en Sofán, é moi difícil negar o que pasou en Sobredo, é moi difícil negar o que pasou na folga das conserveiras no ano 31, porque hai fotos xa, porque hai xornales que che dan información sobre iso, porque están de alguna maneira, moi pouco, pero xa empezan a nomear mulleres. Si que é certo que moitas veces aparecen nomeadas porque xa as mataran. Mentres estaban nas movilizacións non se facía referencia a elas, pero unha vez que hai unha carga da Garda Civil que as matan, vense obrigados a recollelos. Entón, que pasa? Que de alguna maneira tamén hai que saber interpretar
as fontes primarias e esas fontes das que podes sacar información. Eu, para min, hai un exemplo que sempre pon Carlos Babío, falando precisamente dos fusilamentos no Campo da Rata, que el di que se vas a mirar simplemente pois, os informes forenses, dirías que entre o 25 de xullo de 1936 e 1 de abril de 1939 no Campo da Rata había un andazo de hemorraxias internas. Se simplemente te circunscribes a aquilo, non? Entón, as fontes hai que saber interpretalas. Entón, sí que é certo que eu creo que houbo así nos últimos anos un cambio de paradigma no estudo das cuestións de xénero, pero evidentemente queda moitísimo por debullar aínda. E na propia historia o nacionalismo, digamos que é indivisible, a loita das mulleres da construción nacional propia da Galiza, precisamente o título deste caderno alude a isto. Sí, e además eu creo que o temos que ter clarísimo que temos referencias precisamente para sentirnos orgullosas de quen axudou a construir este país e a nosa historia e das mulleres que temos agora que acabamos de pasar un 8 de marzo eu creo que temos que poñer nós en valor tamén de que nós aquí temos unha referencia clarísima do 8 de marzo que é o Marzal de Ferrol, da comarca de Trasancos. É dicir, non temos que ir buscar ningún referente a unha fábrica a Nova York onde as mulleres pois, foron queimadas porque as encerrara a patronal, é dicir, por moi digno que fora aquela loita e por moi referencia mundial que sexa, nós temos que poñer tamén en valor que nós temos aquí unha revolta que se produciu pois, fai máis de 100 anos e que durou 10 días pararon, é dicir, reventaron cristalerías dos acaparadores, paralizaron toda a comarca, non deixaban marchar os trens da comarca, é dicir, que realmente, é dicir, además coincidiu naquel momento do 8 de marzo, non? E temos máis que referencias para poder apoiarnos nelas. E casos clarísimos, pois temos tamén no agro, no rural, non? Que ademais son moitas veces están incluso definidos como motíns espontáneos, cando de espontaneidade tiñan máis ben pouco, porque aí estaban clarísimamente organizadas e iso non se explica, é dicir, non se explicaría como se produciron nun curto período de tempo que internacionalmente se coincidiu pois, con unha revolución rusa do 1917 naquel momento e despois xa na política máis interna a nivel de Estado pois con unha deslegitimación total a principios do século XX con aquel réxime da primeira restauración, non? No que había pois, un bipartidismo de conservadores e unha suposta esquerda en na que, bueno, pois unha democracia bastante feble, na que había pois un ataque directo a calquera tipo de independencia tanto das colonias internas como externas e unha monarquía como centro nuclear, é dicir, pouca diferencia do que hoxe en día pode ser, non? Pero que decir que non eran só cuestións espontáneas, é dicir, que iso tense que enmarcar pois nunha situación política e nun momento histórico concreto. Entón, aí xurden, bueno, pois o movemento agrarista, non, que para o nacionalismo galego pois tamén fui construtor del e é que é indivisible, non, o aporte que fixo aí as mulleres á propia loita nacional. Non sei se este caderno precisamente pode rachar con eses tópicos, esos silencios. Falábamos tamén a semana pasada con esa entrevista de César que moitas veces digamos que silenciar ou rachar co contexto internacional ou contexto tamén próximo a nivel estatal que se dan este tipo de revoltas moitas veces, como dis, máis organizadas do que nos queren facer creer, é unha táctica tamén para, non sei se quitarlle peso a este tipo de loitas, porque parece que hoxe en día xa ni sequera falamos do Día Mundial da Muller Traballadora
pode resultar complicado volver a situarse se miramos moito cara fora, pero tal e como ti dis, se miramos estes exemplos máis próximos, quizáis sexa unha forma de entender o mellor, de impregnar mellor o sentido daquelas loitas. Sí, iso é o que comentas é moi interesante porque moitas veces temos tendencia pois, a valorizar máis loitas que nos veñen de fora, quizáis porque non las meten xa desde que somos cativos, non? En vena e a nosa propia historiografía pois xa nin se estuda, non? Pero é que é que non se sostén no momento no que empezas a debullar un pouco como foron todas estas accións. No caso, pois, por exemplo, hai un caso moi paradigmático que é o da folga das conserveiras do ano 31 en Vigo, e elas paralizaron a cidade e iso non o faz, como comentaba antes, de maneira espontánea, porque bueno, a cuestión fora que elas fora durante aquela lei da Zaña na que instauraban pois, un subsidio de maternidade, pero elas o que alegaban era que as traballadoras, cando casaban e eran nais, pois deixaban as fábricas. Entonces, ese subsidio realmente a elas non lle servía, elas o que buscaban pois, era un seguro médico e que ese subsidio, en caso de manterse, que se reducira porque o xornal naquele momento xa era tremendamente baixísimo, estamos falando de 2 pesetas ao día. E elas con aquela folga o que fixeron foi conseguir, é dicir, que toda a cidade se solidarizara con elas. A produción a venda do peixe rematou, non había é dicir, non había como sacala do porto e iso era porque elas tiñan un coñecemento de como funcionaba o propio porto e cales eran as redes de distribución e estaban organizadas entre elas, estaban organizadas entre as vendedoras, entre quen traía o peixe, os propios mariñeiros, ata o punto de que a patronal, o presidente das patronais das conserveiras de Vigo escribiulle ao Ministerio de Traballo e díxolle, mira, noutras palabras así máis protocolarias, no? Pero díxolle, dádelle o que queiran porque isto é un sin Dios, é dicir, ora as panadeiras xa se queren solidarizar con elas, isto é dicir, é imposible seguir traballando aquí e poñer en funcionamento a cidade mentras non se lle dé a solución á cuestión. Fora recollido no pueblo gallego aquel ano, a finais creo que fora pois, cerca no Nadal do 31 precisamente, bueno, en parte conseguiron as reivindicacións que pedían, non aquel seguro médico, pero aquel subsidio por maternidade para poder conseguilo reduciuse ao mínimo. Entón, que é dicir, por iso comento que é inverosímil esa versión de que eran espontáneos ou de que realmente que non se que non vamos, que pouco máis eran pois momentos así concretos, máis alá de que despois había cuestións en concretas que as podían facer mobilizar, pero non era só unha cuestión da fame, a fame estaba detrás, pero non era só iso, é dicir, elas tiñan un coñecemento da súa contorna perfecto. Digamos que existe unha especie de intención propia do patriarcado tamén de falar das gautadas, como se isto non tivera ningún peso social. Sin embargo, cando un lee este caderno, comprende que eran conscientes non só da súa situación dentro da cadena laboral, sino que tamén eran conscientes da situación que atravesaba a propia Galiza, da industria que tiñamos aquí e da forma de mobilizarse. Digamos, as condicións das mulleres nese século XIX e XX eran particulares, pero que atravesaba esa situación da Galiza como unha especie de colonia e tamén a situación da propia clase traballadora. Elas eran conscientes, eran suxeitos activos de todas esas loitas. Sí, e iso vese pois no que comentábamos antes, non? Nesas movilizacións
que tiñan pois nas fábricas, nas que tiñan pois unhas condicións penosas. Aí temos o caso pois das mulleres da fábrica de tabacos da Coruña, das misteiras uns anos máis tarde, e que con esas movilizacións que elas comenzaban, que naquel momento non as definían elas como folgas, moitos casos falaban simplemente de paros, de traballo, e pois eran perfectamente conscientes da situación que vivían. E no caso das labregas tamén. E eu creo que aí non se pode tampouco separar pois esa toma de conciencia pois tanto dese rol que elas xogaban como da condición nacional cando estamos falando de inicios do século XX que estaba nacendo pois unha alternativa de esquerda nacionalista como era o caso pois das Irmandades da Fala que recoñecía as mulleres como suxeito político tamén, non? É dicir, eu creo que hai que velo todo pois no seu conxunto. E despois, pois, no caso das labregas, aí hai casos clarísimos nos que elas pois, tomaron un rol protagónico pois no tema da abolición dos foros, por exemplo, elas eran perfectamente conscientes de que eso era un abuso que se estaba facendo pois, aos propios labregos e que non dubidaron en ningún momento en tomar partido dos mesmos. De feito, existe esa retroalimentación. Moitas veces parecese que na historiografía se fala de elites intelectuais que son as que fan rexurdir ese sentimento nacional, pero, sin embargo, no caso galego estamos vendo tamén unha loita labrega, vemos a todas esas labregas que son as que alzan a voz, son ese país que chora, que berra, pero que tamén loita. É moi interesante precisamente poñer o foco nesta loita labrega na Galiza. Sí, e por eso a min persoalmente quedoume pena tamén en non poder recoller pois, eses casos así de Xove, de Baldaio, que además vai pois, nesa parte así máis na loita tamén anticolonial, que é unha historia así máis recente do noso país, pero no que eran labregas, e aí sempre uso o termo labrego porque hai moita xente que ten tendencia a utilizar aínda naquela época o termo campesiño, é dicir, que queda descontextualizado completamente, non? É dicir, ou fan símiles ou póñenos a mesma altura en termos e realmente pois no século XX xa estamos falando claramente de labregas e labregos e non de campesiños. E entón, pois, aí é interesante, non? É dicir, como pois, elas con ese rol que tiveron así no medio rural, pois foron capaces de crear as ferramentas necesarias para poder abordar calquera tipo de conflito. E non só conflitos pois vinculados directamente co agrarismo, senón tamén a min gustaríame poñer en valor tamén o papel que as mulleres do medio rural tiveron tamén no apoio á guerrilla antifranquista. É dicir, que aí, de feito, hai un capítulo que recolle Aurora Marco, no que recolle, pois, así ponlle nomes pois, a mulleres, como foi o caso de Chelo de Ferrería, Enriqueta Outeiro, non? É dicir, fai referencia a mulleres que levaron fusil ao lombo, pero tamén como aquelas que non tiñan fusil, pero que foron as que realmente mantiveron viva a alma da guerrilla, porque se hoxe sabemos que a guerrilla antifranquista galega durou tantos anos nos montes galegos foi precisamente por ese apoio que tiñan, e ese apoio que tiñan estaba dado polas propias mulleres do rural que, como comentaba antes, tiñan un coñecemento básico, o sea, completo do que era o rural galego, do que era a xeografía, e que elas, que se viron capaces de facer de mensaxeiras, de dar sustento alimentar, de poder acollelos, é dicir, entón
esa é unha parte que moitas veces non se fai referencia a ela do pobo galego que vivía no rural, pero que aí que tiveron xogar unha parte moi importante. É algo que se repite tamén ao longo da historia, pero que especialmente nesa época oscura de loita contra o franquismo é que as mulleres moitas veces xogaban tamén contra unha represión de clase, unha represión nacional e unha represión tamén patriarcal, e sufriron moitas veces moi duras consecuencias por esas loitas que se daban porque precisamente se tiña conciencia do que estaba en xogo. Sí, e a represión que sufrían en moitos casos ten un sesgo machista tremenda, é dicir, e iso vese na represión que sufriron durante a ditadura, durante a guerra civil, e hai outro artigo aí de Monse Fajardo que ten moi estudado todo o tema da represión, no que recolle experiencias que viviron aquelas mulleres de represión que non se aplicaba da mesma maneira aos propios homes. Entón, é unha parte, que está completamente evidenciada aí. De feito, lembremos ese cadro de Castelao no que unha muller prefire suicidarse a ser ultraxada por esas tropas franquistas. Quero dicir, recolle moi ben esa loita contra todos esos males que se aunan naquel momento. E non sei tamén, moitas veces tense a sensación de que as loitas no rural, a loita das labregas e a loita das mulleres que traballaban nas fábricas eran como inconexas. Non sei se iso é tan así ou se realmente unhas tiran das outras. Como é a relación entre esos dous campos de loita? Eu dubido que sexa tan inconexa, si que é certo que as comunicacións naquel momento non son as do hoxe en día, pero había unha maneira, é dicir, o rural, nin o rural estaba, é dicir, nin as cidades eran tan cidades como agora, nin o rural era exactamente como responde a día de hoxe, é dicir, a cidade necesitaba do rural para vivir. Entón, aí había conexións entre elas e iso viuse precisamente na revolta de Trasancos como unha comarca co que eran os concellos da volta, que eran rurais e a cidade, que era o núcleo da comarca, como se foron conectando para poder de alguna maneira facer esa movilización así no amplo espectro. E despois a cuestión que comentaba antes, é dicir, a situación era hiperprecaria nas fábricas, pero no rural non deixaba de selo. Entón, aí hai uns nexos en común que polo menos provoca que as loitas teñan algún tipo de conexión. E o que falábamos antes das conserveiras de Vigo ou das mulleres nas revoltas, como pode ser o caso de Sobredo ou o caso de Oseira, non? É dicir, que ese modelo de revolta reprodúcese en ambos espazos, sexa no rural como no máis urbano. E falábamos antes da capa deste caderno, e non pode evitar reflexionar un pouco se temos aínda leccións que aprender ou que aplicar a día de hoxe cando temos loitas como a que estamos a librar ahora mesmo contra Altri e moitas outras que parece que xa veñen tamén no horizonte. Que podemos lembrar? Que leccións podemos sacar deste caderno, destas loitas, para aplicar hoxe en día? Pois está clarísimo que temos que a historia de Galiza está marcada por loitas deste tipo, como é o caso de Altri, como foi o de Xove, o das encrobas, e que, é dicir, son moitas veces, temos un país tan rico en recursos e a situación de colonia que temos é tan evidente que é inevitable realmente que este tipo de
de símiles nos veñan á cabeza. Eu que comentaba inicialmente, non, que eu creo que temos referentes de sobra para poder poñelos en valor e poder, pois, poder traelos aínda ao presente e dos cales tamén poder alimentarnos. De feito, non sei se consideras que moitas veces tamén pensamos en referentes do pasado, pero non sei se tamén as novas xeracións son conscientes de que aínda hoxe no nacionalismo galego temos moitos referentes vivos, moitas mulleres que loitaron, que sufriron a represión franquista, que cimentaron este nacionalismo baixo a ameaza da tortura, da cárcere, seguen estando vivas e non sei se somos conscientes diso e tamén se existe esa alternativa, ese pasar a chama dunha xeración a outra, ou isto é algo que temos que traballar, un risco que temos ahora mesmo por diante. Iso que comentas é así, porque temos mulleres que son historia viva, é dicir, temos o caso, é dicir, de todas aquelas compañeiras que foron as que reconstruíron o nacionalismo, é dicir, despois do franquismo ou durante os últimos anos do franquismo. Aí temos o caso, por poñer casos concretos, é dicir, está Margarita Ledo que estivo exiliada, temos o caso de Elvira Souto que tamén estivo exiliada nos últimos tempos así en Porto, temos as mulleres aínda que formaron, que fundaron a NPG, que por certo este ano cumpre 50 anos e que son pois a historia presente e viva e que, como ti dis, moitas veces non están o suficientemente postas en valor ou que non se lle recoñece o traballo que fixeron e que están aí entre nós e que foron realmente as que axudaron pois, a construir ese feminismo que chegou a nós, que a nosa xeración pois, somos bebedoras del e que foron as que axudaron tamén a construir esta alternativa nacionalista que hoxe temos. Entón, o descoñecemento delas é completo, sí, aí concordo. Precisamente este caderno, eu cando leín, obviamente achega moitas loitas, achega episodios da nosa historia, pero tamén ten algo que a mí me parece moi positivo, moi bonito, que invita a investigar máis, invita a novos traballos. Non sei que tedes pensado por diante para poder traballar con el. Tamén unha invitación a todos os que nos están escoitando, que supoño que se poderán poñer en contacto con vos. Eu penso que se pode levar ás escolas, pero tamén unha invitación aos investigadores, ás universidades, que queda moitísimo traballo por facer neste senso. Sí, o feito de tamén facelo así pequeniño era un pouco a idea de que fora un caderno de divulgación, que fora áxil, que fora accesible a todo o mundo e que fora tamén unha ferramenta incluso pois para aquel profesorado que o queira utilizar nas súas aulas ou para quen o queira evidentemente ler por lecer, pero ao final de cada artigo pois hai unha pequeniña bibliografía tamén un pouco para argumentar o que nel está escrito, pero que tamén cada quen pois poida afondar. O certo é que Vía Galega sacouno así un pouco pois como unha iniciativa máis para ver un pouco tamén como funcionaba, aparte de que nos parecía interesante, pero a verdade é que hai bastante demanda popular de que isto pois teña certa continuidade e, como comentabas ao principio, material para aglutinalo hai para ir facendo unha pequeniña colección del, porque quedan moitísimos episodios por contar, moitísimas mulleres que foron referencia e desde logo isto dá así para unha pequena enciclopedia do que é e sobre todo que non hai moita bibliografía que estea centrada pois na historia de Galiza con perspectiva de xénero, nin centrado precisamente nas mulleres. Este dicionario das mulleres galegas de Aurora Marco, que eu creo que este ano, se non este ano é o ano seguinte, vai facer 20 anos,
aquelo eu creo que marcou un antes e un despois, pois nesa bibliografía e con perspectiva de xénero, e que en 20 anos non se publicou nada parecido a iso. Entón, aí hai traballos previos xa, pero hai moitísima investigación aínda que facer, e isto non é nada amplo realmente, é dicir, isto que recolle pois son así retallos de momentos concretos, de mulleres en concreto, pero que como comentabas, convidan a seguir afondando. Sen dúbida, nos institutos, nos diferentes concellos onde se presente, eu invitaría a toda a xente que investigue porque seguramente atoparán exemplos moito máis próximos do que pensan. E falando precisamente tamén dos institutos, desas novas xeracións que tamén se poden achegar a este caderno, non sei se consideras que se está a vivir unha especie de reacción contra o feminismo. Eu cando lía este caderno parecíame que era un antídoto moi bo, porque aquí vemos a mulleres que son traballadoras, mulleres que son nacionalistas, mulleres que son pobo, que realmente, digamos, que deixan de lado todo eso que nos falabas antes dese feminismo malentendido, desgraciadamente entendido como o hexemónico, que mesmo vemos como dende o poder se quere utilizar. Isto é unha vacina espectacular contra todo iso. Aquí vemos pobo realmente. Sí, a publicación quería buscar iso, que poñer é dicir, mostrar como referentes as mulleres que construíron pois, a nación desde a base é dicir, e poñer en relevancia pois, tamén a loita de clase que existe e que é un feminismo que o noso feminismo e que o que axudou a construir este país é intrínseco ás clases populares e que elas pois, son realmente as protagonistas. Entón, para a mocidade, como comentas, eu creo que é vital que coñezan realmente este feminismo porque non é quizáis ese feminismo edulcorado ou descafeinado pois que pode chegar polos o consumo rápido que podes hoxe atopar pois a través dun móvil ou que podes atopar a través das redes, non? Que quizáis ese feminismo así máis maioritario, máis que pode entrar máis facilmente, pero que realmente non está adaptado pois, á historia deste país e ás condicións das mulleres que aquí están. De feito, como falábamos antes, moitas veces miramos cara fora, pero moitos das rapazas e dos rapaces que se acheguen a este caderno podrán ver mesmo como nalgúnha destas loitas porque non poden estar as súas bisaboas, as súas aboas, e que quizáis hoxe en día pois as loitas non teñan que ser, o gallá que non teñan que ser a de enfrontarse á Garda Civil corpo a corpo, pero existen moitas outras loitas de mulleres, de coñecidas, de amigas que están loitando por ter un lugar no deporte, por ter un lugar nas universidades, queda moito por facer e penso que aí tamén está a importancia o que falábamos deses referentes vivos, pero tamén desas loitas próximas, de que moitas veces esa loita feminista a temos ao carón, non fai falla mirar para fora ou entrar en TikTok ou Instagram para ter referentes que poden ser válidos, pero que moitas veces en certos puntos son alleos á nosa propia loita. Sí, aí temos casos actuais que, é dicir, que son referencia tamén. Temos o caso das traballadoras de Inditex, das tendas, que é dicir que movilizáronse e fixeron pois unhas movilizacións importantísimas contra un imperio, é dicir, que nese caso marcaron un antes e un despois na loita sindical das mulleres deste país, eu penso. Que pasa? Que incluso moitas veces pois o papel das mulleres nas movilizacións sigue de alguna maneira invisibilizado se elas non son maioría neles. Un caso moi concreto é pois, a cuestión que falamos aí, non? Falamos varias veces das mulleres do rural, pero a min vénseme á cabeza pois, o que pode ser as movilizacións nas tractoradas, as últimas nas que houbo, nas que se vamos pois, ás fotos dos xornais,
a quen vamos a ver pois neses tractores subidos son aos homes. Pero elas están nas casas porque son as que están mantendo nese momento a granxa, porque o compañeiro é o que está, o irmán é o que está nas movilizacións naquel momento, pero elas son a parte invisible tamén desas movilizacións, porque para que ele estea subido pois nese tractor en Lugo ou en Compostela, alguén ten que estar na casa e ela pois, está ao cargo da explotación ese día, pero probablemente tamén o cargo pois, dun pai dependente, dunha nai dependente ou dos sogros, non? Ou das crianzas. Entón, eu creo que aí hai que afondar moitas veces un pouco máis, non? É dicir, hai casos que están clarísimos de movilizacións pois a día de hoxe nos que as mulleres pois vémolas con un rol representativo innegable, pero despois hai outro tipo de movilizacións nas que elas son aínda a parte ocultada. De feito, non sei se vou marchar un pouco do tema, pero xurde a raíz do que me estás a contar, non sei se tamén tes a sensación de que moitas veces non se ten en consideración sectores productivos, como pode ser o marisqueo, como pode ser a agricultura. Moitas veces parece, o estamos vendo no caso de Altri, parece que eses sectores non valen nada dos propios cuidados, porque son as mulleres as que moitas veces teñen o peso neses sectores. Parece que simplemente por ser ese traballo maioritario das mulleres parece que non ten importancia por país, ainda que este soster, ainda que sexan traballos realmente vitais, importantes para ese tecido rural e para todo ese ecosistema productivo. Sí, e iso ao longo da historia sempre sucedeu, é dicir, como se invisibilizaba determinados traballos e incluso como se facía determinado estereotipo delas, non? Moitas veces cando falamos aínda hoxe en día da muller do rural, hai como unha imaxe unha idea no imaginario colectivo, non, aínda dunha muller vestida de negro debaixo dun feixe de polas ou dunha sella, cando é unha imaxe que desapareceu completamente do noso país. Pero sí que son traballos completamente invisibilizados porque son sumamente precarios e ademais que nin tan sequera en moitos casos pois estén en conta as súas condicións. O caso do marisqueo que comentabas antes, e pois é que aínda hoxe, a día de hoxe están intentando que se lle recoñeza pois enfermidades propias do seu traballo. É dicir, estou segurísima de que se foran homes na súa maioría quen o fixeran, iso non pasaba, é dicir, elas, por exemplo, en Corme, non? Que hai tantas percebeiras, é dicir, que se teñan que xubilar aínda pois, aos 67, 66 anos, cando os mariñeiros, é dicir, nunca tuveron esa condición, teñen unha xubilación moito antes, é impensable, non? Que elas teñan aínda que estar saltando por encima das pedras con eses anos. Entón hai como unha cantidade de traballos que por estar feminizados pois teñen un recoñecemento aínda moitísimo menor. O caso das conserveiras, aí ao longo da historia, é dicir, repetíronse tamén as movilizacións. Un deles moi interesante foi precisamente o da conserveira de Dodosa, non? É dicir, que unha fábrica conserveira que levaba 40 anos funcionando e que dun día para outra quixeron chimpalas a todas fora, que se mantiveron un mes pechadas na propia fábrica e que mobilizou pois, a toda o Salnés e que tomaron precisamente conciencia de que estaban sendo, é dicir, que nese caso estaba clarísimo que se foran homes os que estuveran traballando nesa fábrica, o conflito acabaría tendo outra dimensión, incluso, pois, ao mellor, levando pois, a outro tipo de paros fora da comarca.
E antes de preguntarche por os proxectos futuros deste caderno para fechar, tamén teño que preguntarche por ti e por todas estas compañeiras que fixechedes este traballo, que investigades, que nun caso estades na academia, noutro na militancia. Aquí tamén se nota, digamos, o cambio, mudaron realmente as cousas, ese feminismo logrou ocupar os seus espacios ou a min me parece que queda moito aínda por facer e que apartados desa aparencia de que xa todos somos moi feministas, tamén na militancia e na academia queda moito por traballar. Eu do mundo académico hai anos que salín e, pero bueno, evidentemente o feito de que non haxa realmente produción neste ámbito é sintomático, ou que a maior parte da produción que se faga non sexa, é dicir, que sexa como moi específica e moi estanca. É dicir, o feito de que se faga un traballo sobre calquera aspecto histórico e que non se inclúa unha perspectiva de xénero ou que non se intente incluir, iso é sintomático de que aínda falta moito para que se recoñeza o traballo e o labor que fixeron en determinados ámbitos o 50% da poboación. Porque estamos vendo moita produción, estamos vendo moito traballo no que o feminismo ou as mulleres se poñen como un apéndice. É dicir, que primeiro contamos o fácil, vamos a contar como foi así en grandes rasgos e imos debullando pouco a pouco e despois ao final metemos ese apéndice e as mulleres en tal, non? Entón, iso realmente eu pareceme que é cuestionable, é dicir, para que realmente a nivel académico aí se faga un traballo productivo e poña en valor pois o rol das mulleres ten que ser pois, transversal e tense que contar pois, dunha maneira que recolla, que englobe absolutamente todo. De feito, víllame á mente algún libro que mesmo conta a historia do suceso que está narrado no último capítulo. Fai un repaso e integra as mulleres. Non sería máis doado telo integrado na propia historia, que é o que pide, pero parece que sí que é como un tic que temos de algo obligado agora, cando debería ser algo natural, que o pide o propio texto. Así que fíllame a cabeza eu falo moitas veces dos 25 gramos de feminismo, non? Sí, certo. Xa para rematar, quería preguntarche por todos esos plans que tedes, supoño que falábamos antes que tamén estades abertos a que en diferentes organismos, como poden ser institutos, concellos, se traballe con este caderno e se saquen adiante outras historias que quedaron por contar. Sí, por suposto. Aí, como comentaba, pois isto naciu así un pouco para ver como funcionaba, un caderno que nos parecía interesante ter como ferramenta de análise, de consulta, pero que quedará aberto pois probablemente pois a novas incorporacións e a novos traballos que se poidan engadir, ou mellor pois incluso darlle outro tipo de dimensión, pero bueno, o feito de poder facer así unha pequeniña colección, pois sería tremendamente interesante. Este ano, pois como sendo o ano Castelao, pois tamén nos gustaría facer unha pequeniña publicación así de cara a finais de ano sobre as mulleres na obra de Castelao, non? É dicir, vincular de alguna maneira, non, xa que vai haber tanta produción sobre Castelao ao longo deste ano, pois darlle outra dimensión e intentar pois incluir aí pois a parte esa cuestión de xénero tamén en toda a súa obra, que foi moi importante, como se ve pois na Marquesiña, nos álbums de guerra, é dicir, que está moi pouco ao mellor pois analizada esa parte e da que realmente pois que se poden sacar pois aprendizaxes moi interesantes polo que comentaba inicialmente, non? É dicir, porque ese discurso da igualdade estivo pois no corpus teórico do nacionalismo desde os seus inicios.
Sen dúbida, estaremos atentos en Roxín Roxal tamén. E non sei se Miguel ou por parte do público algunha pregunta ou apuntamento. Sí que temos aquí uns poucos comentarios. Temos realmente 6 comentarios da mesma persoa, Rede Bolivariana. Ademais é desde o Brasil. Paso a lelos cada un. Saudazois galego-brasileiras, onde se fala o verdadeiro galego tropical dos séculos XVI ou XVIII. Do Brasil defendemos a corrente da reintegración do galego co portugués do Brasil, o verdadeiro galego tropical dos séculos XVI e XVIII. Saudazois ao camarada Daniel Seixo. No nordeste do Brasil se utilizar o termo labrador ou traballador rural. Isto foi cando falaches dos labregos, campesiños, etc. O réxime franquista significou unha desgraza para a lingua galega e a súa reintegración co portugués do Brasil. A transición foi imitada tamén aquí. Brasil e España son como o espello un do outro. A transición á democracia foi controlada polos xenerais golpistas, mas hoxe están sendo xulgados por golpismo. Esa é a contribución desde o Brasil nesta ocasión. Pois un saúdo enorme para todas as persoas que nos estean escoitando desde o Brasil, esa terra irmá. Sen dúbida, moi contentos de tecer eses pontes que tamén se poden tecer nesa loita das mulleres no Brasil, na Galiza, que moitas veces estamos máis próximos nas experiencias que estamos a vivir e que temos vivido no pasado. Pois nada, Lucía, moitísimas grazas por estar aquí, polo traballo feito neste caderno. Este é a túa casa. Grazas a vos. Moi obrigado.